O patrón maior de Noia urxe un plan de baleirado de encoros para protexer o marisco. A caída da salinidade das augas logo das recentes borrascas provocou a morte de gran parte do recurso, deixando no aire o regreso á campaña marisqueira previsto para 2 de marzo. A mortaldade do recurso dos bancos marisqueiros de Testal incrementouse logo do tren de borrascas que protagonizou o mes de xaneiro e as primeiras semanas de febreiro. O descenso da salinidade das augas provocou a morte do 60% do marisco na zona intermareal, entre un 15 e un 20% no resto, polo que a Conferería Noiesa non ve moi viable que se retome a campaña marisqueira o 2 de marzo, como estaba previsto. O patrón maior de Noia, Santiago Cruz, fai un novo chamamento para contar cun protocolo de baleirado de encoros para que a mortaldade do recurso non sexa tan elevada. Que dicía a conselleira que, pois inicio outra vez eses traballos porque é moi importantísimo para 1.500 familias que estamos aquí mariscando con estas chuvias, pois que haxa un protocolo. Sabemos que vai haber mortandade, pero se hai un protocolo vai haber menos, porque nós o que pedimos é, cando enche a marea, que ven salinidade da boca da ría, cando enche a marea e pleamar, que solten máis. E cando está a beixamar, que solten menos. Eu teño ido alá, que vou 15 veces ao ano aproximadamente, e hai veces que é a inversa. Teñen máis abertas as dúas comportas, que son dúas cataratas. Na beixamar teñen tido 1,80 m e ibas enchendo o mar e pleamar e tiñan 60 centímetros. O dirixente do Pósito Noies apunta que son sabedores de que as presas teñen que soltar auga, pero sostén que Tamén antes estábamos nós que eles. Temos que convivir todos, sí, pero que se poñen eles no noso lugar, natos. Cruz recordou que hai un ano as 4 confrarías da ría de Muros e Noia reuníronse co Conselleiro do Mar, con Augas de Galicia e con representantes de Naturgy para tratar a necesidade de contar co protocolo de baleirado dos encoros, iniciativa que naquel momento afirma quedou en papel mollado, pero que sostén que é moi importante para que o marisqueo poida seguir desenvolvéndose.